a misa? Nunca. Nunca. Pero hoxe era o día. Hoxe era o día propio. O que pasa é que do Manuel vai nos a mandar un par de avemarías. Creo que sí, Bueno, que nos perdone, pecadores nós. Pero o folclore pide máis. Moi bons días a todos. Benvidos e benvidas un ano máis. Despois de 4 anos... A mí pasáronseme nun vira-vira. Bueno, un vira-vira... A ver, o día faise longo, pero é como que aí nada estábamos comezando. Aí nada, non tenemos ninguén e agora míranos, no top. Sempre iniciamos algo novo. No sé, Cada ano tenemos que sempre aprender, hai sí. novedades. A cuestión é que, claro, 4 anos, eu levo aquí 4 anos, ti levas aquí 4 anos, como non? Claro. E algún de vostedes leva aquí 4 anos? Sí? Iria, tú non contas, eres de retranqueiros, falo posible. Algún dos do público? Sí, que ben, pois moitísimas grazas, que ilusión. É que vemos crecer a xente. Vemos crecer a xente, ese é o máis importante. Crecer, envellecer non. Bueno, sí, con B, de vellos. Pero sí, que bonito. Pois mira, eu creo que xa poderíamos, como que dicirle a xente que se poña cómoda, sentimos a espera, xa sabedes que a técnica non é o noso. O noso é darlle a pandeireta que é o dantes, os micrófonos e tal. Sempre nos suelen dar máis problemas. Siempre, equipo técnico cero. Non cobrades hoxe. Fotógrafo, que foi o que arranxou. Sí, fotógrafo arranxou. Moi ben. Un aplauso por fotógrafo, por favor. Comenzamos presentando o xurado, que é o máis importante, Ti queres xa de primeiro? Ai, non sei. Pero vanse creer aquí. Que é la profesional, talle. Venga, va. Este ano, como sempre, non nos andamos con chiquitas. Traemos de lo bueno lo mejor. Y, a ver, si nos poñemos serios, queres que te parece que empecemos con novo? Como queiras. Veña. Pois nada, isto todo para que saiban vostedes a quen hai que pedirlle explicacións despois á hora da entrega de premios. Non creo que estean a tempo de mandarlles un xamón, pero bueno, todo é falado. A ver se os atopan entre o público e así seguro que poden facer un apaño. Así que nada, comenzamos co primeiro dos ilustrísimos membros do xurado. Ele é Miguel Diz, músico profesional titulado polo Conservatorio Superior de Música de Vigo na especialidade de instrumentos da música popular e tradicional, mestre de música destacado en instrumentos como a gaita de fola, a percusión tradicional ou o canto, imparte aulas en diferentes institucións de Vigo, é director da sección musical de varias asociacións, pandereteiro de renome e olliño o seu último traballo de investigación centrado nos cantos de reis na Serra de Groba, que a verdade é que é ben interesante. Un canto de reis tamén lle podíamos botar lindo. A ver se Miguel se anima despois. Eso, decimoslo. E seguimos coñecendo a Ismael Carcedo, un home vinculado ao mundo tradicional dende moi pequeniño. Formou parte de diversos grupos de música e baile tradicional en asociacións senlleiras sobre toda a provincia de Coruña e Lugo. Non lle gusta moito baixar aí no sur. A súa terra, da que tanto presume, é con razón. Na actualidade imparte aulas pola zona da montaña lucense, Lugo e Ponferrada. A ver se para o ano se anima a ver con un grupiño do Bierzo. Home, os do Bierzo son xente moi maja. E ademais, este ano que somos medio internacionais, porque non sei se sabedes, pero este ano non só veñen grupos de Galicia. Ti parla el catalá, Pau? Non moito, Normal, eu a verdade, que me perdonen os catalás, moito xeito non lle di. Pero que temos ata un grupo de Barcelona, ali alén das fronteiras. O seguinte, por favor... Abrindo portas. Bélxica, Suiza, a emigración. Que veño para? Fora de España. Veña. Pasa que sabes que eu estou moi contenta, porque Ismael repite, e Ismael ten moi boa letra. Entón, para unha presentadora miope, que os premios veñan así con boa letra, eche todo unha maravilla, porque sobre todo así non hai equivocacións, que a verdade sería todo un drama. El repite, pero para repetir xa temos a nosa última membro do xurado, que poderíamos decir que é xurado residente, como os DJs das grandes discotecas, porque é o terceiro ano. Arrancamos. Veña, perdón. Este ano volveremos a ter o premio... Falta explicar quen é Alba. Volóusenos. Claro, dixen que ele levaba aquí 3 anos, pero non dixemos quen é. Igual hai xente que veu este ano e non o conoce. Veña, aquí, moi rápido, metolle o por dous do audio de WhatsApp. Educadora, psicopedagoga, como decíamos, xurado residente xa deste concurso, cursa estudos de canto tradicional na Escola da Música e Trad de Vigo e forma parte da orquestra Folk de Son de Seu, compiladora e mestra de canto e percusión tradicional en diversas asociacións da provincia de Pontevedra e Ourense, mas mira, para compensar a Ismael. Dende hai dúas décadas ten colaborado nos últimos anos en proxectos musicais de artistas consagrados que todos coñecemos. Eles son os encargados de dar os premios. Este ano hai premiazos. Ostra, mi madriña. O que pasa é que, mira, eu antes de rematar, eu non quero que a Presi se enfade con nós,
necesitamos falar dos patrocinadores, amigo. Moi importante que sin eles nada sería posible de Home, é que eles son os que fan posible que os cartiños cheguen aos grupos, que todos pasemos un bo anaco, que teñamos xoias como as que temos, entonces tamén meto yo por 2 de WhatsApp e imos, alá, pido forte aplauso para todos eles, en colaboración con nos este ano, Fiesta Colombina, Cafetería da Casa de Cultura de Milladoiro, MGM Edificación e Infraestructuras, Tapería Castelao, Fisela Asesoría de Servicios Xurídicos, Juan Maña Pintura e Decoración, Mesón de Noé, Noval, Coffee Café Bar, Axega Asesoría Xeral Galega, Street Garden New Concept Bar, Borboriño Xeados, Quimau Decoraciones e Eventos, Zapatería Pesnús, Cafetería Ventos, Bar Recreo, Respira un Abulla pouco. Tradicional, Twins, que ainda tiña fuelle, Decotío, Xosé Tuñas Taller Artesán de Percusión, e Ferro, Silvereira, Don Larpeiro, o Triskel de Vicente, a nosa compañeira artista Miriam que fixo unhas cousiñas, cousa bonita, Cafetería da Casa da Cultura de Bertamiráns, Mistradi feito a man, Galletas Mariñeiras da Veiga, Pousada Láser e, por suposto, o Concello de Ames, que sen eles pues, estaríamos facendo no xardín. Oye, un bo día hoxe. Comezaremos porque a verdade é que estamos moi unidos, temos unha ocha de grupos que se levan ben, pero chega a competición. Exacto. E queremos rematar prontiño que hai que comer. Ai, comer, porque que une máis que a comida? Unha tapiña de pulpo, claro. Pois nada, haberá que darlle. Quédanos algo por decir. Lembrade que tamén tendes voto popular, como ano pasado, que temos, daremos un tempiño para que votedes o grupo, aí xa, o que máis vos guste, os que máis vayamos que mellor... 10 minutinhos, recorda. Por que? Que outros anos eu creo que moi xente que fixo trampa, que estaban os QRs alá por Vigo, chegaron os QRs e todo. Entonces, voto popular para darles ese agarimo aos nosos... 3 bingos que... Ai, o bingo. Moi importante, 22, moi importante comprar... 2, la niña bonita, el 15, así vamos, todo o tempo. Bueno, non te enrolles, peña, comenzamos. É que Deus deu o don da palabra. Categoría B. Categoría B. Eses somos pequeniños, pero non están pequeniños. No. Ai, mozas entre mozos de Ai, la 12 a 16. 12 a 16, a peor idade. Pero eses igual saíron de festa onte e hoxe non teñen, non? Non, a esas alturas ainda non se sabe, somos xente responsable. Peña, pois entonces, eles, adolescentes, con moito talento e enerxía ben encauzada para facer cousas tan famosas como as que imos escoitar hoxe. Quen é o primeiro grupo? Comezamos desde o sur, Mouchiñas, da Asociación Cultural e Folclórica O Fiadeiro. van a interpretar Cantares de Moscoso. De Moscoso, Pazos de Borbén. Un forte Aplauso aplauso para para eles. E agora que ven
cultural Osorio Gutiérrez. subirse ao escenario, e máis, pois, se falamos eso, de que veñen en condicións máis dificultosas. En que, bueno, a verdade é que os pés non quitan de tocar a pandeireta, así que está moi ben.
de estropear algo, mellor algo que non nos deixe perder o arte que teñen estes rapaces. Así que nada, seguimos e agora chegan o grupo Laretas da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas, que nos van a interpretar Cantares de Carcacía Padrón e pulos eles. Soden 5, guazas, venga, programa. Claro, había que cambiar as cadeiras. Soneras, aplauso grande, a disfrutar. Canta miña cantaruxa, canta miña cantaruxa, quen ten rabia cada vez, quen ten catarro que tusa, quen ten rabia cada vez, quen ten catarro que tusa. O amor que ha de ser meu, ha de ser de Carcacía, de Rumiñe para baixo, de Xuane para arriba, de Rumiñe para baixo, de Xuane para arriba. Seguimos a continuación cas Brionesas, Escola Municipal de Música e Baile Tradicional de Brión. Interpretan Muiñeira da Amalia García de Orrial, Brión, Xota de Serafina Mato de Sanín, Os Ángeles e Dansa da Amalia García de Orrial, de Brión, Parroquias de Brión e Os Ángeles de Brión. Un forte aplauso para elas.
uñas, non? Pois xa podemos ir saindo, temos agarrado unhas xuxes. Algo doce sempre me ven, verdad? Despois de soltar aquí todos estes polvos, todos os nervios, unhas chuches, pois está ben. Seguimos, non perdemos ritmo, e imos agora co grupo A da Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheiras, que nos interpretarán Moliñeira e Jota dos Ancares de Moreira, Donís, Cervantes. Aplauso forte para eles.
Continuamos con Vingas de Sol, Asociación Cultural Xacarandaina, que interpretan Frascada de Ríos, Aldeas de Fumaces e San Pedro de Trasverea. Un forte aplauso.
mozas. Bueno, seguir agora a quenda de Cervellicos da Asociación Cultural Traspés, que iban a interpretar a pandeiretada na Miñata de Oca Coristán coa Coruña, pero por razóns alleas á organización hoxe non van a poder estar con nós. Así que seguimos co oitavo grupo, que son os Caramuxos da Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro, e que nos interpretarán Ruada en Tordoia, de Cabaleiros e Vila da Abade, Tordoia. Aplauso grande para eles.
Continuamos con Moreniñas, da Asociación de Música e Baile Tradicional Vai de Roda. Interpretan Cantares de Jarjamala, Jarjamala, Mondariz. Y aquí canto, y aquí canto, y aquí teño de cantar. Y aquí pedín os amores, y aquí os hei de buscar. Lembro eu estas mociñas, o primeiro concurso, porque me acordo perfectamente deses mantos que leva. Eran un pouquinho, 20 centímetros máis pequenos, pode ser? Pode ser. Seguimos agora e imos co grupo Os Castros, dos Xeitosos de Trazo, que nos traen canto, muiñeira e jota de San Salvador de Padreiro en Santa Comba.
Temos as cadeiras listas. Mi madriño, canto xente. Vamos. Pois veña, adiante, aplauso forte para eles.
Continuamos agora con Lirio, da Asociación Cultural Peix de Os, que interpretan Cantares de Flora, Benvibre, Baldo Dubra. Un forte aplauso para eles. Sempre veñen. Echaron as sillas, pero eu creo que xa te pagan
Así que seguimos. E chega agora o grupo Libeliñas da Asociación Cultural Xacarandaina, con canto de Sega, Añas, Xota e Ribeirana de Toutón, Mondariz. Aplausos. Dios no lo deixe vivir
continuamos co grupo Falangueiras da Asociación Cultural e Folclórica O Fiadeiro, que interpretan Cantares de Silván, recollido en Silván, Herbecedo, Coristanco. Un forte aplauso para elas. Cose por aquí a
seguimos isto que non perda comba, que a verdade é que esta categoría está chea de talento, pero tamén chea de grupos. Así que imos agora con Luceiro, da Asociación Cultural Mestregacio, que nos interpretarán Arcos, de Mazaricos, a Coruña. Adiante, mozas. Ay, que noite de lunares, ay, que noite de luniña, de colleres de mentares, de colleres de mentares. Ay, la, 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 la. Que guiadiñas elas, é como as ves. Bueno, creo ademais agora que temos afluencia bastante de público. Bastante afluencia quere entrar agora mesmo para ver o remate desta categoría. E sobre todo creo que para ver o seguinte grupo porque É de preto. É de preto, iso notase sempre. Agradecemos sempre toda esta xenciña que ven de toda Galicia, que fan o esforzo de madrugar, de erguerse cedo, pero claro, é verdade que cando é aquí ao ladiño, pois é máis fácil que veñan os tíos, os avós, o curmán, o veciño. Toda a familia inteira. Que veña, que vayan entrando, Primos que e vayan demás familia. entrando. En silencio, eso sí, por Ai, favor. sempre, por favor. Para a concentración tamén de xurado que xa vai pensando cousas e dos propios que están aí. O xurado, como Os nervios. ides? Desvaneceste, vos estades No, ben? están aí. Xa pasamos o ecuador desta categoría, que non está mal. O sea, non, Tiene mocidade. Hai moito talento nesta tramo de idade, Ademais, fíjate, porque estes son os seguintes que van a pasar despois o que eu chamo a categoría raíña, como se fora a MotoGP. Así que, bueno, está ben que ese talento, porque que despois esa sei que xa vamos quedar
alucinando cando os oficiais vayan retirando. Ainda que, bueno, isto dentro do que cabe non é como os futbolistas. Claro, non fai falta ir novo. Podes estar aquí mentre teñas voz. E veces que es vivo tamén. Sí, que está ben. Estar vivo sería unha condición, sí, un requisito indispensable. Ben, pois, nós que estamos vivos, respiros, ben? Sí. Un poquito mejor que muertos estamos. Imos xa? Damos paso ao seguinte grupo, Mouráns, das Escolas de Baile de Música Tradicional de Bugallido. Interpretan Xota e Muiñeira do lugar da Paínza, en Numide, Tordoia, A Coruña. un forte aplauso para eles. patio de butacas, claro, xogaban na casa. Imos agora entón co seguinte grupo. Teremos connosco a Tremeluz, da Asociación Cultural Agrocobo de Esteiro, que nos interpretarán Canto Xota, Muiñeira e Valse de San Salvador, Santa Comba. ¿Están todas? Correcto. Grupo preparado? Pois aplauso forte para eles.
comeza o xogo das sillas. Mira, xa que estamos, podemos dar un aplausiño á xente que está colocando cadeiras. Fácil, non vos vou mentir, porque claro, pasamos dos 3 anteriores a... Cantos eran? 12 ou 13 e agora 2. Non sei que a verdad, un poquito de pique hai, o que fai as listas. Ai, que recaditos nos mandan. Pero non vos preocupedes, porque aquí seguimos coa música, cadeiras colocadas, e chega agora a quenda dos Macacos de Lourenzá, da Asociación Cultural Osorio Gutiérrez, que nos interpretarán Firmistanz, de Bugallido, aquí en Ares, a continuación. Continuamos con Pedradán, Escolas de Baile e Música Tradicional de Bugallido. Interpretan Xota, Ribeirana e Pasodoble de San Andrés de Meirol, Mondariz, Pontevedra. Un forte aplauso.
pedirvos un pequeno favor. E é que, débenos conta, un paxariño chicounos, a pesar de que estamos por detrás, que, por circunstancias, eu sei que o espazo é moi reducido, hai xente que está a pasar por diante, como que pido o escenario desta parte do escenario público, mentras están actuando os grupos. Entonces, por favor, por respeto á xente que se está sentada, por respeto ao propio grupo que está tocando, e tamén o xurado, que ten que deliberar, e se pasades por diante, sempre podedes distraer, tapar algunha posición da man ou o que sexa, pedimos vos que entre actuación e actuación, aquí non se move naide. Mentras eu falo, aproveitai, que total a mí non me encanta verme, pero se está o grupo a voltas, porfa, un respeto enorme. Eso, quedan nos dous grupiños, e seguimos xa con eles. É o momento de que suba ao escenario Tarandeiras, da Asociación Cultural Xacarandaina, que nos traen Cantares de Barro de Arén, Pontevedra. Aplauso grande para eles. Vais a miña moce
finalizamos esta categoría, a categoría B, co grupo Areiñas, da Asociación Cultural Soalleira, que interpretan Cantares de Oroso, Avión, Ourense. Un forte aplauso. Para
todo o que pasa. Unha bolsa, xa está intubado, para non se mover ali. Mira, aproveitamos, agora neste impas no que a xente sai, entre demais, para lembrartes cousiñas. Por exemplo, que temos un maravilloso bingo! Que o imos a pasar moi ben, xa sabedes que o xurado a veces, como lle poñemos complicado, tarda moito. Entón, o ideal é pasar un na primeira da tarde. Exacto. Que é a categoría A, o cal, bueno, pues este ano temos menos grupos, pero imos animando as asociacións a que, pues, que non decaia a cousa, que aquí só a partir dos 3 aniños, eles teñen, gracias a Lero, a pandeireta agárrana moi ben. Hai veces que teñen máis ritmo que algún adulto, non nos imos mentir. Así que, eso, que o ano que ven queremos ver máis grupos aquí, porque, bueno, pues, máis se nos ababa. Sí. Son moi lindos. Moi lindos, moi lindos. Mira, o ano que ven, pero somos nós, non podemos. O meu pequecho o ano que ven xa fai 3 anos. Xa pode vir. Claro, pero non vai vir como refranqueiros, nós non participamos no noso propio concurso. Pero pode exhibirse. Mentres delibera o xurado. O ano que ven, cambio de presentador e veño con ele. Perfecto. Mira, aproveitando, que saibades que este ano, dentro dos premios, tamén imos ter o premio o Mini máis Mini e o Senior máis Senior. O a Maxi máis Maxi. Maxi. Será Lola outra vez este ano? Sabemos ir a Lola? Non sabemos nada de Lola. Ai, Lola. Lola, andas por aí? Lola. Sabedes que é Lola, verdad? Lola é maravillosa. É maravillosa, O que pasa é que, claro, xa a pobre acampara 3 anos e sigue sendo a máxima. Gracias a Dios, a idade vai para diante e ela aquí está, vamos, apoiando forte, a música tradicional, sempre. Con moito arte. Con moito pero arte. estaría ben que houbera aí xente o pique. Un relevo. No DNI, que podamos xogar a ver ti de que meseras. Porque, deberíamos de pedir que un ano nos mande foto de todos os agasallos nosos que debe ter na casa. A colección. Estaría ben. Colección inteira. Home, que xa ten un pouquinho de todo. Bueno, pero non te apoyes. Veña. Xa están listos. Categoría mini. Volveu o xurado. Categoría mini. Se viene meado de casa, tamén vos digo. Están listos, sí? Que idade? Categoría mini. Categoría mini, de 3 a 5 anos. Cuquiños de todo. Imos xa cos primeiros, teros por aí. Veña. Damos paso a Escoliña de Vai de Roda, Asociación de Música e Baile Tradicional Vai de Roda. Que interpretarán Agarrados de Toutón e o Canizo, Mondariz, a Agudiña. Dádelle un fortísimo aplauso porque outra cousa non, pero estes pequenexos merecen.
Continuamos con Pelusiñas, da Asociación Folclórica Os Gatiños de Portonovo, que interpretarán Cantares de Queimadelos, Mondariz. Un forte aplauso para eles mentre se van sentando. Continuamos cas Albúfaras, Asociación Folclórica Santiaguiños de Boimorto. Interpretarán Cantares de Benvibre, Valdo Dubra. Un forte aplauso para elas. Uf.
Disculpe. Ai, Dios, Pablo, o xurado vai nos matar. Oliveira ben plantada, sempre pares de oliveira. Sempre pares de xoreira. Baila si queres bailar, baila si queres bailar. A pandereta na mame, e na de facer falare. La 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 la. Agora sí, miñas nenas, por favor. Meu nen. Xa Pedimos podedes ir disculpas salindo, pola pero interrupción, vale. Xurado, dimito como presentadora, non o fixen ben. Perdón. Perdón. É que houbera xa aplausos, o público viñera xa. Claro, é do pano tamén é normal. Mira, pasamos dos máis pequenos aos máis maiores, valga a redundancia. Creo que isto filolóxicamente non se debería decir máis maior, pero eles vou permitir. E eu quero aproveitar, porque igual o público non o sabe, pero Pablo, entre tranqueiros, é o noso profe daquelas que nos animamos a aprender a tocar máis tarde, é o noso profe senior oficial. Así que, xa que tienes o noso profe, poño-te a examen. Cal crees ti que sería a calidade que ten que ter unha persoa que se anime a aprender a tocar xa de adulto? Paciencia, moita paciencia. Pero a da persoa ou a do profesor? Ambas partes. Que sinvergüenza. Ambas Somos partes. alumnas maravillosas. Maravillosas. De las que... Alumnas e alumnos maravillosos. Pois, como maravillosos son o seguinte grupo. Primeiro desta categoría senior, se o xurado está listo e ten todo anotado, arrancamos. Veña, pois arrancamos, pois. O Val das Pavas, Asociación Cultural Osorio Gutiérrez, Interpretan Serán de Toutón, Mondarí. Forte aplauso. Aplauso forte. No ceo falta unha estrela, no ceo non aparece, perdeuse
A continuación, a Baladeiras, a Asociación Cultural A Baladeiras, interpretan Canto Xota e Muiñeira de Frades, recollida en Frades. Un forte aplauso. Seguimos a continuación As Vellas, Asociación Cultural Punteirolo, interpretan Foliada de San Salvador, recollida en Santa Comba, A Coruña. Un forte aplauso.
continuación Carrexoubeiras de Cela, Asociación Cultural Retrouso de Cela. Van interpretar Ruada en Bardáns, Bardáns, Tordoia. Un forte aplauso.
Seguimos, xa vai quedando menos, xa vai a xornada de mañán saindo, pero o talento non se para. Así que imos agora co seguinte grupo. Neste caso, encanta o nome, Robaliza, da Asociación Cultural Peis de Os, que nos traen Cantares de Barro de Arén, Xota, Muiñeira e Paso Dobre, de Barro de Arén, Cerdedo Cotobade. Por favor, que traen estas ellas, que van a facer de maravilla. moi ben.
chegamos aquí xa ao ecuador desta categoría, cada vez van quedando menos grupos, é aquela agora das pandereteiras de Monte Furado, da Asociación Cultural Folclórica Adonairadiño, que nos traen Cantares de Santa Mariña de Arón, Camelle, Camariñas. Rapazas, cortas, por favor, van a quedar. Se
Seguimos a continuación Casdelola, Asociación Cultural Agrocobo de Esteiro. Interpretarán Xota, Muiñeira e Pasodoble de Barro, A Baña, A Coruña. Un forte aplauso.
Seguimos a continuación co grupo Arjadelos, da Asociación Cultural Soalleira, que interpretarán Cantares de Santa María de Arou, Camelle, Camariñas. Un forte aplauso. Señora Cantera
piques de rematar, é a quenda agora de Ferreñas Temperadas da Asociación Cultural Monser Némez, que nos traen canto, muiñeira e xota do Valdo Dubra, de Valdo Dubra. Se as cadeiras están listas e as integrantes tamén, moitas sorte rapazas, a por elas! Maruxiña, ponte reita que teu pai quer te casar.
Seguimos a continuación con Pándega de Teixugueiras, Asociación de Novo Vigo. Interpretan Serán de Toutón, Toutón, Mondariz. Un forte aplauso para elas.
último grupo desta categoría, co cal, mirad, o xurado xa ten case todo o traballo feito, pois seguro que non tarda nada, bingo, bueno, de todo para pasar esta xornada. Graciñas por estar aquí, sei que hoxe temos moi bo día. Igual o día que chove non o apreciamos tanto, se temos moi bo día, sei que fai calor, así que agradecemos que esteades aquí nestas circunstancias. E imos xa co último grupo, aproveitamos aí que está entrando a xente, que vai a ver a estas maravillosas mozas, porque chega a quenda das Rexoubeiras, da Asociación Cultural Xacarandaina, que nos van a interpretar Xota Ribeirana e Rumba de Lira, de Salvaterra do Mundo. A todos os teclaelas, remata de cara a terrapazas, caco pelada. Viva, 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 viva,
Diría os papéis, pero non, foi o bolígrafo. O bolífremo, que decía Gordon. Bueno, pois xa estaríamos. Rematamos xa. Claro, echamos. Bueno, pues veña, ala. Igual non nos queda feo. Que tal? Como vai a cousa? Pasátelo ben? Nivel hai, Eu creo que este ano volvemos a superarnos en nivel, en talento, en grupos increíbles. Todos. Moitas gracias a todas esas vocacións que cantaron hoxe aquí pola mañá, subiron o nivel. E que ao final nos... Si estamos aquí é por eles, por as asociacións que apostan por o noso concurso e que veñen aquí a demostrar todas as habilidades dos seus grupos, esas que van practicando ano tras ano, nas clases con profes tamén moi Maravilloso. para maravilloso xurado que desaparecemos. Sí, señor. Espero non, pero bueno, é verdade que lle poñemos difícil ao xurado tamén. Pero vos non vos mandaron para Iban a sacar os estudios. que organización. Bueno, si se pudiera... Carteira o problema. Podemos abrir as portas. Miriam, podemos falar con Benel para que se abran as portas como un gusano e así corra o aire que está aquí a... E pois a Bueno, no pasa nada. Bueno, Xa se cuenta. Por suposto, neste tempo de agarda, que estou segura de que o xurado tampouco vai a poder esperar moito de xente de ben, non pusimos a ter a poder. Mira, que estaba preparado. Preparadísimos. Esta xente na primeira fila está preparada, ten os seus cartóns de bingo, toca, mira. Que números tens? Pónteme. Que números tens? A ver, que números queres que cantemos? as dúas do premio. Vamos chamarte e tal. Ya, muy bien. Anotei. Línea xa. Será. As carteiras, que vayan afrouxando as carteiras que chegan ao bingo. Últimos cartóns. Vamos a ter que arrexuntar premios, porque temos outro que máis premios que tempo para repartir. Sí, correcto. Tu cal, por un eurito en cartón, igual levan... Así como exceso de grupos, Porque nós somos excesivos en xeral. Ahora, es que nos lo rompen todo, se pueden esperar. No, que no nos la he venido a arriba. pero non te para que sí. Ai, que te vou preparar. Ya tenía que poñerme. Yo te sei que presentador non teño que poñerse a preparar a bingo. Estamos a pasar este dis. Ai, pero está por detrás. Podemos empezar. Venga. 20, que imos a ver que temos. Ai, sí. Sí, mira, esa es grande. Esa está. Y esa es pequeñilla, pero yo creo que el pequeñillo de aquí... Hombre, es que es todo bueno. Bueno, bonito y barato. No, barato no. Barato. Ah, no, sí, porque la verdad es que los patrocinadores fueron buenísimos. Ah, mira, vamos a aprovechar. Queda si quieres por aquí. Yo puedo aprovechar que vamos a hablar dos patrocinadores. Porque sen eles esto non sería viable. Xa sabedes que ao final o palleiro non se fai sen palla e os concursos en cuartos non tampouco. Entonces, vou a roubar por aquí onde teño anotado todo. E así saberemos quen fixo posible que teñamos todos estes grupos. Aquí está. Vale, entonces, recordo, sobre todo que aquí tamén hai algún patrocinador que é de restauración, de hostalería e como sodes xente de ben, probablemente queredes a comer por aquí teñades igual tamén grupos pola tarde que atender, entón tamén a chegarse a un dos que fixo posible este concurso deixar que tamén comprarle un bocadillo, unha hojilla, un café. Entonces, este ano queremos dar as grazas a Fiesta Colombina, e xa vistedes que todos os participantes estuveron aí gozando dunhas chuches e dunhas craqueñas boísimas, a Cafetería da Casa de Cultura do Villadoiro, a
a MCM Edificación de Infraestructuras, a Tapería Castelao, a Fisela Asesoría de Servicios Jurídicos, a Juan Mañá Pintura e Decoración, a Mesón de Noe, a Noval, a Coffee Café Bar, a Xega Asesoría Xeral Galega, a Street Garden New Conceptar, a Borro Coriños Xeados, a Quimao Decoraciones e Eventos, a Zapatería Pes Luz, a Cafetería Ventos, o Bar Recreo, a Agulla Tradicional, a Twins, a Decotío, a Xosé Tuñas, Taller Artesán de Percusión, a Elena Ferro, a Silvereira, a Don Larpeiro, o Trisquel de Vicente, a nosa compañeira artista Miriam, a Cafetería da Casa da Cultura de Berlavidán, a Festrani Feito a Mar, a Galletas Mariñeiras da Veiga, a Pousada Gases e, por suposto, o Concello de Aves. Bueno, que vai a xente? Mira, ali hai algún miope que non sabe que número lle vai tocar. Están así como... Sabedes que o miope ten... No, o miope non, me cago da presbicia. O da presbicia ten un problema, que lle dá o brazo. E a partir de aí non hai máis. E aquel señor do chapéu estaba forzando a ver se era un 6 ou un 9. Estaba aí a conta. Bueno, como imos? Sigue xente no trânsito, que maravilla. Hai que pasar arriba tamén, non levantamos mal, pero como se toca o premio abaixo, despois toca che baixar outra vez. Sin bingo. Efe, seguimos sin bingo. A ver se vou ter que cantar en bingo. Moi, que me gusta a min. Me río yo de broncano, se tento que me dixe a miñas cosas. Lembrades que falamos un tempo do concurso de que hai un voto popular. Porque o xurado profesional está ben, pero o xurado popular, que sodes vos, eu creo que mola incluso un chisquillo máis. Porque aí pois xa van os agarimos, e os cariños a xente que coñecedes, e iso podemos facer rapidamente mediante... Veña que xa como compras. Mira que consiñar detrás. Pero esos non son. Vale, bueno. Entón, voto popular. Xa, abrimos voto popular. Como teñen que facer para o voto popular? Había uns códigos QR, de verdade. Estivemos vendo, aí está. Se non o coñestedes polos corredores, tendes un código QR, perdón, vou salir do medio, que este non me falo eu e tapo o código. Había uns códigos maravillosos nos que ides a topar os grupos que participaron durante a sesión de mañá. Neste caso, como poñada nerviosos, que traia todo de papel. Entón, aí van a estar as tres categorías xuntas, neste caso vou popular xuntas as tres categorías. A categoría mini e senior. E aí teredes uns 10 minutiños, máis menos, para votar. Apurade ahora, estos como el televoto de Eurovisión. En cuanto llegue, que yo diga se acabó, no hay más. Así que, venga aí todos, acordadevos de que se estades en España non podedes votar a España, non, pero que era Eurovisión, me liado, non preocupedes. Eso, escolledes o grupiño para vos guste, votar, e aquí teremos os inxereiros informáticos da NASA contabilizando votos para saber quen é o gañador. Moi ben. Presi, aparece o bingo ou non aparece? Aparecen os cartóns, pero eu decía o do primerito. Ese tamén lo temos preparado. Perfecto. ¿Quién quiere más cartones? Que me lo quitan de la mano. Venga, che poño o micrófono, se pois en bozarrón, xa chegas onde queiras. ¿Alguien quiere más? Vamos conmigo. Tengo cartones. Vos ides comer a Vamos, semana de pretesta, que non podía copiar o examen, Ah, que bonito. Muy bien. Vale, pero non tengo que hacerlo por el Muy bien. Que máis, que máis, que máis? Vale. Entón, quedan cartóns. Aproveitai a euro, cartón, que tedes billete de 5 euros, 5 cartóns. Que tedes billete de 10 cartóns. Que non vos dá a vida La para pareja afuera, o que vos decía. xa estaría. Aquí non hai vueltas. Non tenemos cambio. No, vos. Sí, deixadlo aquí.
Ai, que bonito. Como lo vestido. Ay. Bueno. Eso se... Pablo te lo digo. Bueno, podemos decir, esto que sería o premio a bingo ou a liña. Presidenta, hai liña? Bingo solo. Bingo solo. Porque o premio merece. Primeiro lote, donado por Bulideira. Aplauso a Bulideira. Compónse de mantón, Que bonito. Ese bingo quédame moi ben tamén. No conozco. non sei. Ay, uns pendentes, sí señor. Para que vayades fermosísimas ao seguinte concurso. Moi bien. Gustoume moito. Bueno, poderemos empezar. Damos comezo. Damos comezo ao bingo. Sí, estades preparados? Sí. Venga. Pois, cando poida... Directo desde Houston, André, conectamos coa estación interespacial que nos poña o bingo, por favor. Quien dice la estación interespacial dice su bingo, ¿vale? Rogamos silencio, por favor. Ai, eso é importante. Eu vou ir cantando os numeriños, vedelos en pantalla, pero ojo, cuidado, la vida non é fácil. Aquí hai que estar avispados, vale? Bueno, pois, si todo o mundo está preparado, arrancamos a xogar. $83. 83. 82, 8, 2. 81. 81. Esto va bien. 53. 53. Xa pensabas que era trampa. 33, 3, 3. 76. 76. 39. 39. 19, 1, 9. 63. 63. 89, 8, 9. 46. 4, 6. 38, 3, 8. 65. 6, 5. Veña que un mantón vale. 69, 6, 9. 71. 7, 1. 59, 5, 9. 52. 5, 2. 36, 3, 6. 90. 9, 0. 31, 3, 1. 42. 4, 2. 73, 7, 3. 77. 7, 7. 66, 6, 6. 11. 1, 1. 70, 7, 0. Un perrito piloto, ay no. 7. O 7. 7. 85, 8, 5. 14. 1, 4. 74, 7, 4. 16. 1, 6. 21, 2, 1. 40. 4, 0. 78, 7, 8. 22. 2, 2. 12, 1, 2. 13. 1, 3. Imos a bingo. 48, 4, 8. 55. 5, 5. 54, 5, 4. 25. 2, 5. 45, 4, 5. 64. 6, 4. 67, 6, 7. Era de esperar. 88. 8, 8. 51, 5, 1. 49. 4, 9. 5, 5, 5. 62. 6, 2.
60, 6, 0. 58, 5, 8. Veña que está a caer. 37, 3, 7. 34, 3, 4. 44, 4, 4. 18, 1, 8. 28, 2, 8. 3, o 3. 3. 26. Paramos. 6 cae un bingo. Vamos a comprobar. Ay, Achi, quedaron pendientes de un mantón preciosos, ¿eh? A ver. 37, correcto. 13, 16, correcto. 22, 25, sí. 31, 34. 46, 54, 59, 66, 67, 73 y 85. Correcto. Correctísimo, primeiro bingo. Parabéns, agraciado, por favor, que suba. No, que suba, Vale, despois, Pulideira enfádase con nós porque non se lle bebe o preso. Así que saque un mantón e que o poña un pouco que vai a lucir fatal. ¿De dónde ves? ¡Qué bonito! A ver, por favor. Abre aquí, que se vea. Mira, qué bonito. Que gran fantasía, ¿ves? Oye, no piercing, que da feo que así. Muy bien. Empezamos con cartón premiado. Me lo quedo yo. Enseña ahí un poquito el pendiente para las redes sociales, para que Pulideira nos dé máis cousas para lo de ver. Mira cuánto sigue, ¿eh? ¡Ale! Muy bien. Quedamos tu cartón. Parabéns. Seguinte bingo. Uy, espera, toma a bolsiña. La bolsiña para ti, perdón. Danos tempo. A otro. Sí, señor. Vamos que este vai potente, ¿eh? Vamos a falar coa Estación Interespacial. Estación Interespacial da NASA. Me piden si podemos bajar un poquito el ritmo de los números. ¿Es posible? Nos dicen que sí. Vamos a bajar un poquito el ritmo de los números. Segundo lote. Moitas cousiñas. Caixa sorpresa de... Non, que eu sei o que é. Que sorte. Amigo, tengo moita... Mistradi feito a man que nos agasalla con unha pulseira dice bordado aire, dixen ben. Que entregará, por cierto, a súa artista, que creo que anda por aquí, non a vexo, pero creo que anda por aquí. E que máis? Unha gorra de Elena Ferro. Moi bien. Como non, unhas galletas... Ai, obra benche, de maravilla. Para dar os premios unhas mariñeiras da Veiga. Hombre, e ademais estas son ecolóxicas, isto non engorda, non vale culo, Vamos bien perderá. Perfecto, pois nada, temos xa o lote preparado, temos o bico preparado. Sí, os cartóns tendelos listos, a recolocástelos outra vez. Cerramos o voto popular tamén. Moi ben, grazas. Voto popular pechado, se non votástedes, a agardar esa tarde por siguiente. Arrancamos con outro bingo. Sí, señor. Preparados cartón, silencio. Pedide axuda aos veciños que teñan varios. E automático. Ui, veña que arrancamos. 7. O 7. 65, 6, 5. 53, 5, 3. 18, 1, 8. 33, 3, 3. 85, 8, 5. 30, 3, 0.
71, 71. 3. Tres cousiñas que levarías, sí, señor. 76, 76. 75, 75. 43, 4, 3. 66, 6, 6. 87, 8, 7. 56, 5, 6. 26, 2, 6. Viene la de las unidades. 84, 8, 4. 14, 1, 4. 22, los dos patitos. 89, 8, 9. 21, 2, 1. 45, 4, 5. O número 6. 69, 6, 9. 38, 3, 8. Esta boquita, perdón, xa non sei se dixen. 68, 68. Si, non tengo meu. Me puse nerviosa, perdón. 74, 7, 4. 58, 5, 8. 40, 4, 0. 27, 2, 7. 49, 4, 9. 1. O 1. 1. 36, 3, 6. 29, 2, 9. 9, número 9. 72, 7, 2. Eu creo que valíamos mesto. Sí. 7. 42, 4, 2. 4. O 4. 4. 81, 8, 1. 34, 3, 4. A ver esa presa de nós, xa te parece bonito. 83, 8, 3. Mal, di por aí. 80, 8, 0. A ver se este por vai mellor. 17, 1, 7. 23, 2, 3. 20, 2, 0. Son niños que teño, tal cual. 62, 6, 2. 46, 4, 6. 25, 2, 5. Se vos pasa algún número, deixaremos que 39, na pantalla. 3, 9. 50, 5, 0. Número 8, 8. Ui, vai fa antes, estamos ainda máis tempo, creo. 41, 4, 1. 11, 1, 1. Non lle metas presión. 24, 2, 4. 52, 5, 2. Unha línea. Que non vamos en línea, aquí o todo nada. 54, 5, 4. Ui, por aí. Ya se vai acercando a cousa. 79, 7, 9.
Está a cair, está a cair. 2. O 2. 2. 77. 7. Hay nervios, ¿eh? 5. O 5. 5. 82. 82. 90. 90. 37. 37. 86. 86. Está ahí, está ahí. ¡Opa! Paramos. Paramos el tema. A ver. Vamos a comprobar, si vamos a viene comprobar. Vamos allá. Espera, levanto un numerito Muy bien. Bingo correcto. Bingo correcto. Vale, pero ¿qué pasó ahí? ¿Cantaste bingo a vez? Ay, Dios mío. Presi. Crisis. Igual hay doble bingo a la vez. No pasa nada que regalo. Aquí no nos andamos con chiquis. Tranquilo. Vamos a comprobar. A ver. Silvia, vamos a la. Espera, el niño por aquí, venga. 83, correcto. 82, correcto. 74, 78, 78. 46, Correcto. Comprobamos, bingo, correcto. Doble bingo, la suerte, en este caso, peta 2 veces también. Seis los dos. Una bolsa para la palmereta. Bien. Muy bien, muy bien. Subimos arriba, por favor. Por favor, sí, gañadores, hai que un fotógrafo que ten que cobrar ao final do día, sacai a foto con él, despois os queréis ver en redes sociales. Mira, fantástico. Sí, señor. Muy bien, estilazo. Por favor. Vale, ¿de dónde vimos? Susana. A ver, que te luzca aquí esa pulseira de Mistradi. Alessandro. Bravo, Alessandro. Venga, parabéns. Foi moi ben a cousa. Tardou, pero ao final saiu, Doble bingo. Tardou en sair, pero ao final doble. Agora a cuestión é... Vamos, con último bingo. Danos tempo outro. Outro. A Presi autorizounos a facer outro bingo. Outro bingo. Loco. A lo loco. Preparados para outro bingo? Tempo foi mellor. Ahora mellor, ¿no? Vale, mantemos esta velocidade. Bien. La estación interespacial está preparada para outro bingo. Volvemos outra vez a Conectamos con pulideira la- que dona para home, unha faixa de home. ¡Qué bonito! Un verde pistacho moi favorecedor. E un reloxo. E traerá pila ou habrá que poñerlle? Venga, vai co pulso. Son dos antigos. Fantasía. Moi bien. Bueno, pois Comezamos. si estamos vivos e entendemos, así que vamos a darle. ¿Estades preparados? Ay, perdón. No me estou tamén. Ya está. Vamos a sentar. Que non dejamos ver. Ahí está. Planchado. ¿Cómo lo veis? Sí, así mellor. Venga. ¿Estamos preparados, jefe? Sí. Arrancamos terceiro bingo. Y vamos a la... Tita, tita, tita. 37, 3,
7. 19, 1, 9. 68, 6, 8. 81, 8, 1. 41, 4, 1. 2. 46, 4, 6. 62, 6, 2. 87, 8, 7. 89, 8, 9. 86, 8, 6. 34, 3, 4. 32, 3, 2. 18, 1, 8. 27, 2, 7. 44, 4, 4. 52, 5, 2. 20, 2, 0. 83, 8, 3. 84, 8, 4. 74, 7, 4. 14, 1, 4. 47, 4, 7. 26, 2, 6. 77, 7, 7. 29, 2, 9. 57, 5, 7. 15, 1, 5. 45, 4, 5. 21, 2, 1. 53, 5, 3. 66, 6, 6. 39, 3, 9. 58, 5, 8. 70, 7, 0. 33, 3, 3. 17, 1, 7. 78, 7, 8. 56, 5, 6. 59, 5, 9. 85, 8, 5. 36, 3, 6. 61, 6, 1. 90, 9, 0. 43, 4, 3. 25, 2, 5. 38, 3, 8. 42, 4, 2. 40, 4, 0. 51, 5, 1. 64,
6, 4. 63, 6, 3. Xa va quedando menos, 49, 4, 9. 10, 1, 0. 54, 5, 4. Ui, por aí. 71, 7, 1. 4. 4. 4. 69, 6, 9. 23, 2, 3. 76, 7, 6. 12, 1, 2. 73, 7, 3. 1, 72, 7, 2. 8. 8. Ui, por aí. Que tensión. 5. Paramos, bingo. ¡Paramos! Vamos a continuar. A ver si nos pusimos mal. Estamos preparadas. Estamos ahí. Cachi nomás. Que llegó el peso primero. Corre, dos. ¿Cómo se llama nuestra Graciela? María. Pasa que chulo, tío. A ver, vente para aquí, María. A ver, vamos. Vamos a una foto, vamos a salir como a luz de cachi na mar. ¿Para dónde va este agasallo? María. Para Coruña. Muy bien. Sí, señor. ¿Qué no luz va a ir? No la voy a disfrutar. ¡Hombre, hombre, hombre! Ay, toma, jefe. Carla y tú también, que era un doble de algo. Pues muy bien, pues, oye, 3, 4 bingos. No, no, no. Ah, yes, no. Oh. Voy a preguntar a ver cómo va o xurado. Venga, vaya a consultar. Vamos a consultar qué tal va o xurado. Dicide a verdade, aquí vimos a polo bingo, todos xuramos igual. Vamos a consultar as altas esferas a ver se nos deixan facer outro bingo. A ver se o xurado ten claro. Que tamén entendo, o papel do xurado é complicado, porque o nivel estivo moi alto, houve moitos grupos, todos, que o fixeron de maravilla, e claro, estarán aí, pelea que te pelea, unha décima arriba, medio punto abaixo, para ver quenes son os gañadores. Los demás que tal que liberan, claro. Tardan un pouquiño. Entonces, tenemos permiso para dar algo máis? O tengo que hacer malabares? Teño que hacer malabares? Bueno, nada, non teño unha copla, jefe. No, yo no. Usted que se me Bueno, voy. Mira, ¿qué te iba a decir? Parece fatal, porque xa podíamos ir dando outras cousas. Sí, a verdad que sí, pero adelantando o traballo da tarde. Claro, pois eu que sei, o premio Mini, o premio Maxi, ese son máis A cambiar. pandeirita grande, veña. A pandeirita, pero esa non a podemos dar, digamos. Non hai coche na que non sei. Pensei que non xuraba, pero... Mira, falando de xurado, ¿todos están aquí o no? Entregadores de premios institucionales Están aí atrás. están detrás xa preparados. Preparadísimo. Mira, e habrá que saber quenes son. Vamos a anotar o vas tú ou como va a historia? Valos a anotar tú. Peña, nombre, apellido y cargo, que luego se me queje. Si es política social, no le pongas bienestar social, que queda claro. Que yo digo así, bien, bien. Bueno, entonces, ¿qué tal? ¿Cómo viste esa mañana? Ben, ¿no? ¿Quién vaya a quedar aquí para la tarde? Muy bien, se me gusta, porque
que vi un domingo aquí a Aves. Polo bingo. Realmente tú non trixeches grupo. Tú ves o bingo solo. Ai, non podemos ir á misiña. Bueno, non pasa nada, despois vendo Manuel e rezamos un rosario por todas as nosas almas. E xa vistedes que eu este ano puxeme guapa para ir á misa. Entonces nada, vimos a sesión de tarde. Pola tarde, en vez de bingo, rosario. Ou novena, podemos fer a novena da Virgen de Fátima e ao caer. E hai que rezar tamén un poquinho a Virgen que nos ampare a todos. Íamos dicir, que maravilla que esteades aquí. Porque nun día como hoxe, que a verdade non está mal, para estarmos en abril, podía ser a Guarmil, e mirade que soliño máis bonito nos acompaña. Que dediquedes o domingo a estar aquí con nós é de agradecer. Así que hoxe casi que iba a pedir un aplauso para todos vos, acompañantes e participantes, que decidiredes apostar polo folclore, polo amoroso tradicional, en vez de ir, por exemplo, á praia, que xa igual onte ou o fin de semana igual. Así que, por favor, esas mauciñas, dadles un aplauso a vos mesmos, que ben merecido. A mí hoxe tocoume madrugar, porque claro, esta carita non se hace sola, había que hacerle mucha chapa pintura, pero seguramente que algún de vos me gañe, porque claro, escoitei que había xente que viña de Vigo, de Coruña, bueno, os de Barcelona espero que se veñen pola tarde. Ah, mira, ese sinda bueno, te poderon coller vuelo charter. Pero, a que horas vos levantastes? Canta de claro. Ás 6 non estaban as calles postas, non me cuente de milongas, non había... A AP9 non está alerta esas horas. Non existe. De feito, non te cobran peaje a esas horas. Mira, el próximo ano, co reloxe que levaron, van mirar a hora que se ergen, xa veredes. Sí, señor. Pareceme, de verdad, de valorar que teñades, pois, ese agarimo, pois eso, pois polo noso, porque pequenos e maiores pasen un día con nós, pois dándolle ese amor á nosa cultura. Que, por certo, sabedes, faremos agora en canto suban, que, como a todos os anos, sempre queremos premiar o chiqui máis chiqui e o máis grande. Porque eso, ao final o folclore, pois, a música tradicional non teñen idade. Co cal, pois é ben interesante darles ese plus para que Lola, que non sei se será Lola, estou inventando porque é verdade que Lola é a nosa senior máis senior por nos últimos anos, siga vindo, viva Lola! Para que o chiqui máis chiqui o ano que ven diga, non, teño que ver que me deron un premio super chulo e que lle diga aos seus amigos que teñen que vir porque igual son máis pequenos e levan premios tamén. Entón, a mí a verdade que gusta que repita porque suelen ir crecendo, a cousa vai para arriba, non é... Que tal? Como vamos? Como vai o xurado? Vai aí. Mira, que che parece si ímos dicindo yo xurado que as talladas de pulpo van baixando segundo tarde? A minuto que tarde, tallada de pulpo menos. Xa verás como curas. Que che parece? Está aí, está caliente, está que quema, está que arde, está que explota. Pero pide 2 minutitos. Pero eso foi porque lle puxeron moi difícil. Moi difícil, claro. Que fixeres todos papel, home, claro. E viñan guapiños, Fixeron as súas mellores galas. Pero bueno, se non levo. No, porque se eu non podo participar no bingo a presa, non pode levar premios. Pois entón ti os premios tampouco. Bueno, dá cuenta que la presi. Bueno, outro bingo, presi. Están como locos con los bingos, Tenes que quedar á tarde, por si quieres. Un bingo rápido, a lo rápido. La presi está que lo tira. Mírame ti estes, pero ¿cómo vou mirar en os bingos que non podo cantar e mirar a la vez, Dios mío? Esto no es muy viable, ¿Tú estás segura? Es que claro, no me da la vida, Que se estresa, pobre. Teño que mirar o bingo, tú te puedes de creer. Cantos cartos ter, miña filla? 5. Poucos me parecen, pero está bien, Faltanlle ollos, é verdade que 2 ollos, 5 cartóns está a cousa complicada. Bueno, temos bingo preparado? Estación interespacial. Veña,
Compañeira, queres que lle ceda o remirado a unha persona que este atenta ao 100%? Pero despois non o levas a mí. E que vamos a levar desta volta? Un lote donado por Miriam. Miriam, a artista como ela sola, que eu puría unha cabeza para chafar, que teño xa feito. Como lle diríamos? Un tocado San Cosmeiril, perfecto para todos os eventos deste veranito, bodas, bautizos e comuniones. Vaiche perfecto para bodas. O cartón que che vai mirar aquí, María, vai ir ao xeito. E que máis temos? Isto é unha pulseiriña con os pendentes a xogo. Pois tenemos el kit. El kit de eventos modo tradi. Perfecto. Pois, vamos allá. Bingo, bingo, bingo. ¿Estamos? ¿Preparados? ¿Listos? ¡Adiante con bingo! Espera que aguante por estaba por aquí. Voy. 84. 84. 41, 4, 1. 74. 74. 59, 5, 9. 66. 6, 6. Non hai bingo telefónico, 13, 1, 3. 37. 3, 7. 70, 7, 0. 25. 2, 5. 22, 2, 2. 58, 5, 8. 53. 5, 3. 83, 8, 3. 78. 7, 8. 50, 5, 0. 81. 8, 1. 36, 3, 6. 86. 8, 6. 39, 3, 9. 20, 2, 0. Van fluindo os números. 38. 3, 8. 11, 1, 1. Hai drama. 82. 8, 2. 72, 7, 2. 23. 2, 3. 68, 6, 8. 35. 3, 5. 24, 2, 4. 85. 8, 5. 32, 3, 2. 80. 8, 0. 27, 2, 7. 64. 6, 4. Sopla. 62, 6, 2. 19. 1, 9. 79, 7, 9. 71. 7, 1. 2, número 2. 16. 1, 6.
49, 4, 9. Vou soñar con números. 88, 8, 8. 45, 4, 5. 76, 7, 6. 40, 4, 0. Venga, curamos el bingo que apurado está. Va. 67, 6, 7. 4, número 4. 10, 1, 0. 63, 6, 3. 18, 1, 8. 48, 4, 8. 60, 6, 0. 69, 6, 9. 56, 5, 6. 12, 1, 2. 46, 4, 6. 57, 5, 7. 44, 4, 4. 17, 1, 7. 55, 5, 5. Jefe, vou te deixar con números. 47, 4, 7. 42, 4, 2. Vamos a ir apurando os premios. 90, 9, 0. ¡Bingo! ¡Paramos, bingo! Ven aquí, vamos a comprobar cartón.
que nos decía que íbamos a estar aquí ahora. Vamos, Raquel, que te agardo aquí, ¿eh? Tocáis por acá, ¿no? Ides perdonar, pero desta volta, Ismael non me fixo a lista como ano pasado. O non me llegó a la persona, a mi persona no llegó a la lista. A luz. Pues no llegó, Ismael. Tienes que darle directamente para la próxima vez, porque tú venías aquí que mirar de escribir, y claro, la escribienta pues es un poco lenta. Vale, entonces, déjame ver que non nos falte nada, no, correcto. Vale, chegou o momento. Estamos agardando, entrega de premios, e comezamos cun premio moi especial porque, como vos dixemos xa durante esta sesión de mañá, nos queremos que os folclores se expanda a todas as idades. Así que imos a repartir os susoditos premios a o mini más mini e a senior máis senior. Entonces, comezamos, se che parece, coa mini? Comezamos. Veña, pois... O premio, unha pandeireita feita con todo agarimo por Trisquel, de Vicente, e un mega chupachús de fiesta e colombina que será entregado por Silvia, presidenta da Asociación Cultural Retranqueiros, e o gañador é... Asia! Onde está Asia? Onde está Asia? Do grupo Perusiña. Será esta cousiña que me rechina, non me la contigo, tienes tu guapo. Ah, no. ¿Cómo me engañabas así? Hola, corazón. Gracias. Así, mira. Vamos a mirar aquí. Vamos a mirar aquí, que una sonrisa muy grande, muy grande, muy grande. ¡Olé! Y no te vayas longe, que después quiero una foto túa coa senior tamén. Presi, confirmamos a senior. Bueno, era complicado. Hubo que tirar de DNI duramente, pero creo que podemos confirmar quen é a senior deste ano, que premio vai levar. Un premio está composto por unha magnífica pañueleta de faena de Cotío, e non ia ser menos por outro fantástico chupachús gigantes donado tamén por Fiesta Colombina. E o premio vai para... Que o digan eles, Sabedes quen é?
este de aquí. Sácalle unha sonrisa grande. E agora, se sacamos unha foto de Lola e Asia cos megachupas así. Asia, botalle unha pelea a Lola co chupa. A ver que gana. Chocalle as dúas me cache na mar. Cousa guai, Ahora, o resto da xente que está así salivando vai a ter que negociar con Lola e con Asia a ver se lle dan nada. Moi bien, pois, dito isto, avanzamos cos premios e, se che parece, imos co premio máis agaimoso, o do voto popular, que, polo que me dixeron dende a Estación Interespacial da NASA, estuvo moi reñido. Neses 10 minutiños que vos deron, acadáronse 413 votos. No que o gañador recibeu el só 52, aquí claro, estamos. Estaba aí. E o grupo gañador é... Mouchiñas de Riaio! O premio de honra. Como cada ano... Ai, perdona, Presi, seguimos del trabajo, del mundo, perdón. Sonríe, Presi, que prefiero Presi. Como cada ano... fixadevos cousa bonita, estas ilustracións co selo Artesanía de Galicia de Twins, que é unha marca de dúas irmás xemelgas, Twins, de Milladoiro, mirade que jatiña máis chula, Isto tendremos que marcar despois. Mandadenos foto donde poñedes, Moi ben. Continuamos e xa... Bueno, sí, pero este é o premio que máis me gusta a mí. Empezamos categoría. Neste caso, seguimos por orden, categoría B. Moi bien. E empezamos por lo que a mí máis me gusta, que son esas maravillosas... Presi, non te adelances. Esas maravillosas bonecas que xa son, eu creo que un símbolo da identidade deste o noso concurso, que están feitas por o noso compañeiro Pablo, que tan a ben ten, aplauso grande, por favor. Cada ano, os deseños son diferentes. Este ano venen 5 bonecas novas, que son 20 as que están repartidas por toda Galicia, deseños novos, todo que sae desta cabeciña. Pero este año hubo ayuda, Ai, sí? Bueno, pues nada, xa. Os créditos a quen se lle deba, pero cousa bonita que temos. E xa sabedes que son o regalo, o agasallo, o premio que damos a Bestiario. Así que, entrega. Alba, animaste o primeiro vestuario, veña. Entrega Alba Faro, membro do noso ilustrísimo xurado. Escollete a boneca que máis che guste. Ala vai a mezquita. Que bonito, que verdade, que isto representa ese galo da mezquita. Que bonita, encántame, que entroido, que todo, que fantasía. E o gañador do acceso da Bestiario da categoría B vai para... Brionesas! Imos co terceiro premio da categoría B, dotado cun trofeo e fai entrega Miguel Diz, membro do xurado. Esconde que non estou vexendo. E o gañador é Macacos de Lourenzá, da Asociación Cultural.
Sí, jefa, non te preocupes que eu agora xa conto todo. Teño anotado, Estades vendo que están levando máis cousas además do premio, ahora vos conto que levan, para que teñades envexa. Bueno, chega o momento do segundo premio, dotado de trofeo e dun premio en metálico de 150 euros patrocinado por Juan Mañá Pintura e Decoración, entrega premio en representación de Juan Sarai Mañá e o grupo gañador, Caramuxos, da Asociación Hostia Verde. Bueno, vai o primeiro, Estades agarrados os asientos? Sí. Veña, pois xa temos o nome do grupo gañador do primeiro premio, dotado de trofeo e 300 euros. Entrega premio Blas García, alcalde de Ames. Anda por aí. Alcalde, temos que falarte máis eu, Esta luz non me favorece nada. O ano que ven necesito un poquito máis de iluminación. Por favor. A que sí? Decide que sí. O ano que ven, los focos a mi persona. Anotaches, alcalde. Máis luz pro ano que ven. Pa min. Por favor. Un foquito bueno que tú tengas. ¿Qué es un foco para el concello? Eso en las arcas no es nada. Bueno, despois seguimos. Primer premio, categoría B, o gañador ¡Lareta! Seguimos a continuación ca categoría mini. Comezamos polo acceso do vestiario. Entrega Ismael Carcedo, membro do noso ilustrísimo xurado. Veña, Ismael, Vai elixir boneca. a boneca que máis che guste. Eu sei que é difícil escoller, eu sei. Que maravilla. Bonita, bonita, sí, señor. E o gañador do acceso ao vestiario Da categoría mini. vai para Pelusiñas, da Asociación Folclórica Os Vecinos de Portonovo. Vale, chicas, hai que mirar o fotógrafo, vale? E sorrir moito, moito, moito grande. Ole! Vale, seguimos agora co terceiro premio dotado de trofeo. Entrega o premio Óscar Rodríguez, xerente de Cisela. Un dos nosos patrocinadores. Aplausos, patrocinadores. Ay, perdón, me va usted a disculpar. No es verdad. Es que él patrocina un premio propio, me los he mezclado. Perdone usted. No, Óscar, espera, vete al banquillo otra vez. Perdón. Entrega Ana Paz, concelleira de Promoción Económica. Disculpad. Las prisas, el señor decía. Apurarme a mí non me voy. E o gañador Alfúfaras, da Asociación Folclórica Santiaguillo de Bañoso. ¿Qué nos marcharon? ¿Dónde están las alfúfaras? Ay, es verdad que son minis. ¿Quiénes de vos sodes alfúfaras? ¿Sodes vos alfúfaras? Sí. Ay, pobres, que están aquí conmigo. Petadillas. Para aquí. Venga, a ver, ¿qué manera de recoger?
patrocinado por Noval Xestión Inmobiliaria e dotado de trofeo de 100 euros, entrega o premio Mónica Calviño, delegada da zona noroeste de Noval Xestión Inmobiliaria, e o grupo gañador é As Pelusiñas dos Gatiños de Porto Novo. Vamos a necesitar ayuda. Vale, chicas, pues ahora vamos a dar unos pasillos por aquí para adelante y vamos a gozar de un sonriso muy grande a este chico que os vaya a sacar guapas, guapas, guapas. ¡Ole! ¡Aplausos grande! Ahora sí, perdón. Disculpe usted, Óscar. Le prometo de verdad que si necesito en algún momento unha asesoría, chamo a ti para compensar o erro. Vale. Primeiro premio desta categoría mini, patrocinado por Fisela Asesoría e Servicios Xurídicos, dotado de trofeo e 200 euros, entrega Óscar Rodríguez, xerente de Fisela, e para o grupo, redobre, aí me gustaba. Escoliña, de Vai de Roda. Pequenos en tamaño, pero grandes artistas. E rematamos esta sesión de mañá os premios da categoría serie. Comezamos polo Cesi do Vestiario. Entrega premio. Miguel, ti escolliches boneca? Non escolliche boneca. Veña, vai a escoller boneca, Miguel. Entrega premio, Miguel Díaz, membro do noso ilustrísimo xurado. Ademais, este ano, como é a primeira vez que ven, veño que entregue todos que se quede contento co ano que ven. Cal escollerá, cal escollerá. ¡Qué bonita mariñeira! Descalciña pola... Perdón, me vengo arriba. Paro. Estamos entón. Categoría senior. Accesit a vestuario. Esta maravillosa xoia de boneca. E o grupo gañador é... Arjadelos da Asociación Cultural Soleira. Bueno, chicas, vos xa sabedes, o fotógrafo aquí abaixo, sonrisa grande, Miguel, por favor, únete, non nos mires, únete. Pasamos ao terceiro premio desta categoría. Dotado de trofeo, entrega o premio Gustavo Nieto. No, te gustamos hasta aquí abaixo. De feito, eu te enseño, eu te entrego o siguiente. Perdón. Claro que Gustavo, Gustavo. Alba Faro. Moi ben. Alba, dalle aí. Terceiro premio, categoría senior. E o gañador é... Robaliza. Imos xa co segundo premio. Temos fotos, sí, xa saliste fotos. Dotado de trofeo e 100 euros cortesía de Coffee Café Bar, entrega o premio Gustavo Nieto, ahora sí, concelleiro de obras. Estás preparado, Gustavo? Mira que esta xente é rápida, Tan a senior que corre e vira un vira-vira. E o gañador é... As de Lola! Madre mía.
Lola, o ano que ven, fai unha cestiña. Bravo, mozas, moi ben. Venga. Uy, pero espera, teño que decir unha cousa. Vale. Para que nos atendan ahora, ¿no? Vale. Para que nos atendades, como queda un premio, porque despois eu xa sei que empezades a cogermos por aí e vinan tremendas cousas por decir. Abrimos portas ás 4. Ás 4:30, rigurosamente, si todo nos lo permite, primeiro grupo está xa alzando la voz, vale? Para que vos organicemos. Entón, rematamos esta xornada de mañán co primeiro premio desta categoría senior, dotado de trofeo e 200 euros directiños da caixa do noso patrocinador Tapería Castelao. Entrega premio Blas García, alcalde de Ames, que se note que traballa, non? Eso cobra. Alcalde, este minuto se pagamos, E o gañador é... Rexo Veiga! Aproveitamos que están sacando a foto para contarvos que, como vedes, este ano xa vos dixen que íbamos locos cos premios. Cada un dos grupos premiados leva un catote bar de mariñeiras con un surtido de galletas buenas de producción ecológica. E seguro que xa vos fixastes os que trouxestes os peques da categoría mini, que a maiores, eles e os correspondentes á categoría A da tarde levaron cortesía de Fiesta Colombina un pequeno xogo 2 en 1 que vos vai a vir moi ben para entretervos agora no descanso da comida. Seguro que algún xa abriu o xoguete, verdade? Pois nada, grazas aos nosos patrocinadores, rapidamente recordarvos eso, que pola tarde nos vemos aquí ás 4. Que máis? Quedan algo máis? Non me quedan máis.